Got a coin in the palm, I can make it disappear. I got a card up my sleeve, name it and I'll pull it out your ear. I got a rabbit in my hat, if you wanna come and see. This is what we'll be, this is what we'll be. I got shackles on my wrist, soon my slipping might be gone. Chain me in a box in the river, and I sing in this song. Trust none of what you hear, and less of what you see. This is what we'll be, this is what we'll be. Shiny soul blade, all it needs a volunteer. I cut you in half while you're smiling ear to ear. Forte aplauso para ela, moitísimas gracias. Gracias. Ben, bueno, vou facer outro xogo hoxe, xa que é o último programa, pois vou facer outro xogo. Vou a necesitar a axuda, por exemplo, tú, axúdasme. Como te chamas? Rubén. Coñeces a baralla de póker? Perfecto, pois ven para aquí, Rubén. Que tal, Rubén? Todo ben? Bueno, vouche dar o micro para que te oigan na casa. Coñeces a baralla de póker, sí? Sí. A francesa? Vale, Sí. eu teño aquí, mira, Rubén, 4 cartas de tamaño un poquinho grande, vale? Que vamos a deixar aquí. É un xogo que temos que utilizar tamén a imaginación. A min gustame xogar moito que a imaginación. Entón, ti sabes que na baralla francesa hai catros, hai deces, hai jotas, cus, cas. A min hai unha carta como mago que me gusta máis que outras, un grupo de cartas. Cales poden ser? Di unha. Pois non sei, Un grupo de cartas, os catros, os cincos, os ases, os oitos. os oitos. Non. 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 Gústanme as damas. É un chiste fácil, pero é un chiste. Entón, bueno, temos aí 4 damas, vale? Sabes que na baralla francesa hai damas vermellas e damas negras. As vermellas que son corazóns e diamantes e as negras que son picas e tréboles, vale? Pois vamos a facer un xogo, como dixen antes, ca imaginación. Imagínate que aquí teño as damas vermellas e aquí temos as damas negras. Cales queres para ti? As vermellas ou as negras? As vermellas. Se queres, podes cambiar. Non. Seguro? Pero pudiste facelo. Colla as vermellas e as negras vou nas deixar aquí boca abaixo. Vale? Ahora quero que unha das dúas damas que ti tes, quero que a collas e a poñas en riba, pero non nos digas cale. Vale? Faino. Perfecto. Quedáchete con unha? Sí. Vale, que solamente ti sabes cale. Vale, esa dama quero que lle des a volta e a metas no medio, pero boca arriba. A que me queda? A que che queda. Pero antes de facelo, douche a opción de cambiar. Queres cambiar? Non. Seguro? Pero 100%. podías facelo. Pona. Perfecto. 3 damas boca arriba e unha dama boca... 3 damas boca abaixo e unha dama boca arriba que solamente ti sabes calé. Certo? Sí. Douche unha opción máis. Queres cambiar? Non. Seguro? Sí. Non queres cambiar. Queres dicirnos a todos que dama deixache boca arriba? A de trébol. A de trébol, vermella. Ah, non, a de picas, perdón. A de picas, vermella tamén. Non, picas é negra. Hai trébol e picas que son negras e corazóns ou diamantes que son Pensei vermellas. que colleras, vale. Vale, non pasa nada. Cal deixache boca arriba? A de trébol. Corazóns ou diamantes? Corazóns. Seguro? Queres cambiar? Non. Non te poñas nervioso, non pasa nada. Se queres cambiar, podes cambiar. Non. Non queres cambiar? Non. Cal queres?
A de corazóns. Seguro? Sí. Bueno, cantas veces che din a opción de cambiar? 10, polo menos, xa. Non queres cambiar. Non. D de corazón, dama de corazón. Xa non sei nin o que digo. Pois o que pasa aquí deberá pasar aí. Mira, moi claro, nada. Mira. Con 2 dedos, nada máis. Vou abrir e vais a ver que hai unha dama boca arriba que é a dama de corazóns. Pero eu estaba tan convencido que ibas a elexir a dama de corazóns e que non ibas a cambiar que ten unha pequena diferencia cas outras 3 e que é a única de cor azul. Pero estaba tan convencido que ibas a elexir esta dama que non trouxen ningunha dama máis. Moitas gracias, Porto, aplauso para él, moitísimas gracias. Gracias. Rafa!